Polémica no pleno de Noia. A votación da ordenanza que regula os prezos públicos na planta inferior do parque en Suiz Falcón enfrentou ao Partido Popular e á oposición. No primeiro turno de palabra, o PSOE en Marea criticaron que se dé prioridade aos residentes no casco antigo e aos empresarios, pero non aos empregados dos negocios. Dende o BNG discreparon sobre os criterios para acceder ás prazas de mobilidade reducida. O resedor non deu paso ao segundo turno de réplica, mal ia ser solicitado pola oposición, e deu paso á votación. Nese momento, a oposición decidiu abandonar o pleno. O Partido Popular e o Noia seguiron adiante coa sesión. Na mesma noite de onte, os tres grupos políticos da oposición ao Concello de Noia decidiron que se van dirir nos vineiros días á oficina do Valedor do Pobo para denunciar o que consideran unha vulneración dos dereitos fundamentais dos concelleiros e concelleiras dos grupos políticos de Noia no pleno ordinario da corporación local. Os tres grupos políticos consideran gravísimo o proceder do alcalde Noie, Santiago Freire, que negou aos grupos da oposición a posibilidade de facer uso do segundo turno de intervención cando se estaba a debater sobre o parking soterrado da Rúa Suiz Falcone. Os concelleiros e concelleiras do PSOE, Marea e BNG aludiron expresamente tamén a vulneración do regulamento orgánico do Concello de Noia, vicente dentro do ano 2010, e que no seu artigo 22 no apartado E contempla os mesmos dereitos que xa garantiza o Real Decreto 2586-1986, que aprobou o regulamento de organización, funcionamento e réxime xurídico das corporacións locais. Os tres grupos políticos municipais tamén solicitarán nos vindeiros días un informe á Secretaría Municipal para que informe sobre os dereitos dos grupos políticos e a vulneración dos dereitos realizada por Santiago Freire.